Imos continuar e fixádevos que además vos convidamos agora mesmo a viaxar no tempo. Un xoguete de infancia elevado ao Olimpo do Turismo, o Gran Prix das Carrilanas de Esteiro, acaba de conseguir a declaración de Festa de Interese Turístico Nacional. Con apenas 35 anos de historia que fan este ano, a festa xa está tan instaurada que todos os anos atrae a milleiros de visitantes galegos e foráneos para desfrutar do que era, ata que les o ensalzaron, un xogo de cativada. Agora é o sentimento de todo Esteiro. Isto xurdiu pois de 4 amigos xogando a partida nun bar, era a patrona do pueblo, e querín un pouco pois compaxinar algo bonito ca patrona, e decidiuse pois eso, facer carrilanas. Era algo que esa xente nese momento que lle gustou a idea, e puxéronse mans á obra a falar cos carpinteiros para que fixeran algunha carrilana, e fixeron hasta hoxe. Aquel ano moi pouquiñas, eran como unhas 15 carrilanas ou 16 carrilanas. Sí, eran moi pouquiñas, pero visto como lle gustou a xente, como foi feito, fixose así pola mañá un pouco a correr e tal, pero gustou tanto que xa o ano seguinte, pois xa se volveu a facer outra vez, e hasta hoxe. Aquí hai dúas baixadas, digamos. Hai a de competición e as de exhibición. E hai concurso tamén de a mellor elaborada. O máis importante é ir moi serio, sabes que isto é un peligro. Entón, o primeiro é non beber. Iso, imprescindible. Por que queres baixar? Porque é ilusión da primeira vez. 88. E mañá pola tarde que vas facer? Mañá baixar en un carrilano. Non, estou bastante lento comparado como vai. Que velocidade podes chegar a cadar? Non che podo dicir, pero bueno, chega para asustarse un pouquinho. Por que ten que ir alguén detrás? Para girar as curvas, empujar, toda a salida xa é importante atrás. A ver, as carrilanas están moi ben. As ves baixar e che encantan. Pero cando non vai nadie da túa casa. Aí é que cada un ten a súa estrategia para intentar, polo menos, chegar ata o final desa baixada. Afondamos no tema con dous membros da directiva das carrilanas de Esteiro. Rodrigo Molinos, que tal? Moi bos días. Hola, moi bos días. Carlos Rama, moi bos días. Hola, bos días. Bueno, Evelia, imos celebrarlo por todo alto con vos. En primeiro lugar, que significa esta declaración de interese turístico nacional, Rodrigo? Bueno, para nos é un orgullo, dispor de tantos anos traballando, porque xa foi no 2008 cando empezamos a pedir que se declara interese turístico nacional, e agora que o temos, pois vamos a esperar 5 aniños que nos din, porque vamos polo premio que consideramos que se declare festa de interese turístico, pero internacional. Vamos a traballar por iso. Esperades 5 anos porque vos mandan, non? Se non, xa pedimos directamente agora. E creo que nos obligan a facelo, vamos a intentalo, sí. Carlos, un orgullo tamén para os competidores, non? Os competidores, claro, cada vez apúntanse máis competidores, e cada vez temos máis carrilanas. Empezaríamos con 30 ou 40, nos estamos sobre 80 ou 90 carrilanas. Uau. E máis, bueno, e agora o que máis predomina é a velocidade. Antes era un pouco máis broma, máis tal, pero agora a velocidade é impresionante. Se chegas a alcanzar uns 80 ou 90 km por hora en puntos, en rampas, é iso bonito agora das carrilanas. Evelia. Bueno, eu ante todo, parabéns, eso primeiro, ¿no? Porque eu que fun varias veces, de verdade, que fun das festas que máis me rin da miña vida, porque ten de todo, habilidade, diseño, humor, bueno, sí. Sobre todo, hai algo que a min quedoume, que sí que me gustaría así un pouco rapidamente que dixerades, porque eu quedei alucinada coas carrilanas, había algunha que son obras de artes, que é unha carrilana, así, para os profanos que non se estén vindo fora de Galicia, Peña, por exemplo, Rodrigo, que eran comeza bien. A ti. Bueno, para explicarlo así un poquinho, como se foramos para os nenos, as carrilanas son coches de madeira, simplemente, que era o que se usaba antes, pues cando vai para as costas abaixo, claro, porque non levan motor. Non se leva tampouco rodamentos, hai unhas normas que hai que cumplir, e solamente madeira con madeira. E o que queira correr, pois corre. E o que queira facelo en artesanía, que é o que falabas, un compañero noso que agora xa ten 90 anos, que baixamos xuntos, os dous, fixo carrilanas de artesanía. É un ebanista, que é que está desvendo por aí, baixando en artesanía, e iso é un pouco o que darlle un pouquinho máis de xenuinidade, de unha cousa nosa, pero traducida de alguén traballando. De todas as maneiras, hai as que corren e hai as que non corremos, que por decir así, non?
Pero isto empezou, agora vemos esas verdadeiras obras de arte, pero isto como empezou? Contadeo, porque daquela valían as caixas do peixe, non? Dos barcos que chegaban ali á zona ao Peirao. Carlos. No, eso, no, as caixas empezamos a, con 4 rodas. A min contoume Rodrigo que está levantando a man que te den baixado con caixas de peixe por ala baixo. Sí. A ver. Nos primeiros, o que ti está dicindo é que ele empezou un pouco máis tarde. Ten máis anos que a ti, é igual. Sí, un pouco máis. Aí isto fora, pois, 4 amigos que se xuntaron e un víspera das festas de, dali patronales, que eran Santa Mariña, pois decidiron, ois, que facemos, non? E, pois, era, pois, botámonos pola Costa do Maio, non? Que chaman ali o lugar. Sí. Nunha carrilana. E eu, bueno, pois eu tamén vou, eu tamén. E eu vou de todo, que é o que dicio. O que pasa é que ele que se está falando de cando foi xa o segundo Gran Piso, o terceiro Gran París, non? E aí era do que había. Ibas no que ibas, e acórdome de un que xa non vive ahora, que baixou, pois cunha pota na cabeza e un... o volante era claro, un cordel. O volante eran cordeles, ora, e dirección asistida, e frenos de disco, ora, cuidado, ora. ¿Cómo? Impresionante, sí, sí. Frenos de... Bueno, espera, espera, Carlos, que nos conte, Carlos. Ele é competidor, sí. Entón, competidor, pero é buenas carrilanas que iban este, tamén despacinho, tamén Eu non me atrevía a baixar por aí, no, pero as carrilanas ahora, as rápidas, cuidado, super preparadas, amortiguación, os volantes con cardans, con, o sea, con, van con todo. Excepto, claro, o rodamento, o eixe ten que ser sí. Madeira con madeira, totalmente obligatorio. Se non meterían rodamento, eso sería un desbarajoste. Pero as carreras están super sortificadas, eso mete medo, de verdad. Pero de todas as que se presentan, non todas concursan, non? Como é? Non, hai dúas carreiras, hai a carreira da rápida, hai pole position o sábado, entonces colles as 20 primeiras, que son as rápidas, e pois está a carreira das lentas. Aí é onde, onde vimos, ou onde iba. Non sei por que cando dices carreira das lentas señalas a Rodrigo, sempre. Porque é o que ven as lentas. É o que ven as lentas. Este tampouco, para correr tampouco vale. Ten moito medo. Escoita, e ti vales para correr? Non. Entón, para que dices? Pero levo moitos anos sin baixar, home. Que hai que ter para correr? Que hai que ter? Bueno, os que van a ganar o campeonato, pois, teñen que ter moita serenidade, mas teñen que controlar, o sea, non é chejar ali e metes ter unha carrilana. Claro, non é chejar en xer. Sí, a máis antes, ao mellor, tomabas dúas cervezas e só acabouses. O que vai a competir, xa cero alcohol, van porque van a moita velocidade. Mirade, estamos falando aquí de, bueno, el xa vai nas nunas de velocidade, porque xa ten máis anos. Máis anos é o ten convidado co que está agora mesmo o Pedro Rielo, pero anos non, máis experiencia, imos a decir, Pedro. Preséntanolo. Moi bons días, Loli, pois teremos que dicir que imos a todo xa. Son tres convidados. Pepa, que é a filla do gran gerente ou impulsor de todo este movimento das carrilanas, e tamén está por aquí Fran Maceiras. Pois todos eles grandes campeóns, sobre todo xerente, que leva pois dende o ano 88 co mundo das carrilanas deseñando todas elas, traballaba en tal, nunha fábrica de Salgazón, dai ven ese alcume de xerente, e logo pois tivo unha carpintería, unha tenda de mobles, e facer estas maravillas nas que se trata de dignificar o traballo de sempre, de toda a vida, o que facíamos antigamente. Hai aquí pois máis de 20. Pepa, moi bons días. Hola, bons días. Bueno, imos a presentar estas reliquias, estes bólidos, non sei como chamalo. Este, por exemplo, o do toldo, non ten así un nome particular, nada menos que a primeira carrilana. Esa sí, foi a primeira que fixo, e a primeira que tamén el sempre que a facía primeira, estrenabas el. E aquí estás ti, a ver, contanos a historia, porque cada unha ten unha historia particular, non? Sí, sempre, o sea, depois dedicoulle unha a súa primeira neta, que é a miña sobrinha, e pois se fixo varias máis que bueno, lle apetecía facer así imitando a coches antiguas, e pois claro, faltaballe tamén o segundo neto, ao meu fillo, entonces fixolle esta para... A ver, contanos a túa experiencia persoal, ti participaches nesta? No, eu participei na primeira... Na primeira, nada menos. E depois fixonose unha, porque era como ganamos unha vez, pois entonces fixonos unha para que correramos máis e a ver se podíamos ganar o ano seguinte tamén. De momento non gañou ninguna muller, non? Como non, absoluta non. É que hai, depois dividen premios de homes e... Pois hai premios por aí, tamén hai ese ladrillo que é o premio das lavazadas, aí non hai que meterse moito, non? Sí, ese creo que o ganaron unha vez meu pai tamén. Unha de... Como foi a túa experiencia? Ibas creo que de copilota. Eu iba de copiloto, non tiña lle medo para conducir, entonces sempre levaba a miña piloto, Consuelo, e eu sempre fun de copiloto nas dúas que tuve. Cantas historias hai aquí neste mundo das carrilanas. Imos tamén con Fran.
a falar con Maceiras. Aquí todo o mundo, por suposto, ten alcume. Moi bons días. Bons días. Bueno, a ver que lamentablemente este ano non se puido celebrar, a ver si este conxeito pode ser, porque bótase de menos todo isto, non? A verdade é que sí, aquí entre nós, como levamos todo aquí no ADN, pues botámoslo un pouco de menos, a ver se este ano podemos baixar outra vez pola Costa do Maio as nosas carrilanas. Bueno, está aquí gerente, non? É toda unha institución, non? A verdade é que sí, aquí en Esteiras, no concello, pues todo mundo conoce por un bo carpinteiro, urbanista, está a ver estas joias que ten aquí feitas. Cal é o teu currículum de participante de premios aquí, que sempre nos preocupa? Aquí hai que decir eso de que o importante é participar, non máis que quedar de primeiro na carrilana máis bonita, na máis rápida, na máis lenta tamén hai, non? Bueno, eu de premios poucos, unha vez segundo, e despois creo que nada máis. Tuve moitas salidas de pista, e se me deran un ladrillo, creo que tería casi unha casa feita xa. O punto de box, hai unha casinha feita con ese ladrillo. Graciñas aos tres por atendernos durante esta mañá aquí. Despedímonos o Carón, de gerente o impulsor deste gran premio, deste gran prix das carrilanas de Esteiro. Moitas grazas, Pedro, un abrazo, un bico enorme para a gerente que viamos aí. Sí, sí, como vos emocionaba de estar ben aquí no estudio a ver a gerente, non? Porque é a alma das carrilanas, non, Carlos? Das da cabeza. Sobre todo para nós, porque nós sempre, eu desde pequeniño fui nas carrilanas de gerente, sempre. Incluso teño fotos daquelas en 10 minutos, cando existían das 10 minutos, que puñían blanco e negro para reír, para llorar e para correr. Que sí, bueno. Para correr, eu máis un sí. Compañeiro meu, disfrazados de sevillanas, que nós íbamos sempre disfrazados nas carrilanas. Eso te digo, con gerente fun sempre, pasa que, bueno, pues, bueno, o problema falleceu meu pai, meu novo, sí. E deixei. E agora pasei a ser o cociñeiro. Unha cousa, espera, agora te deixo, veña. Que é iso do cociñeiro? O cociñeiro, porque temos unha misilloada despois, con empanadas e todo. Entón, sí. Mandarme a la teña tía... Mira que facías as comidas tan ricas que tomaba eu. Sí, sí, sí. Era eu. Era así, sí, mira, sí. Por onde. Eveña, no, querías que, ter unha pregunta. Sí, que estaban falando onde é o museo, non? Porque tedes un museo onde o ano 2015, non? Mais ou menos, cando se inaugurou. O museo, si non sei. Bueno, sí, eu baixo deste sí. Onde están agora ali. Claro, agora nos queda, non é que nos quede corto, é que nos queda moi pequeniño para nós. Claro. E, bueno, vamos empezar xa a tocar en todas as portas para que sepan que necesitamos onde poñer as carrilanas. O compañero gerente que hai, que chamamos todos gerente, non? Hai dous anos, que foi cando terminamos, pedinlle, por favor, que me deixara a min conducir, pero díxome que ainda non tiña edade. Sempre vou de copiloto, fun sempre de copiloto sí. Con ele. E hai unha anécdota que vos quería contar, que sí. Sempre me pasou a primeira vez que baixaba con ele, díxome... Ele iba conducindo, entón, dixe, cuidado, mírame por onde ven a carrilana que nos quere pasar. Eu dixelle, gerente, que ven pola esquerda. Hasta que descubrin que pensei que lle deixaba pasar. E cada vez dixe, ven pola esquerda, ele para a esquerda. Non queria deixarle pasar ninguén. E iso foi o primeiro descubrimento. E eu, como que non ia deixar pasar? Non, iso non pasa. E aí foi onde dixen, bueno, agora sei o que pasa. E os que viñan detrás dixelle, para a direita vos, para que non nos pasara. Claro. E logo, o que dixía aquí Carlos tamén, que dos frenos sí. ABS. A veces frenan e a veces non. Porque non vai a ser que está pensando que sí, son frenos ABS. A veces sí, frenan e a veces claro, non. Claro, é que a baixada de maio... Non. Hai pendientes do 15% a do 12%. Cantos quilómetros son en total? 2.800, son ao final, a larga. Hasta chegar abaixo. No, que facemos a pole, que sí. Facemos a división entre sí. Os que baixamos a modo e os que corrías, aí hai a diferencia que collemos os 20 primeiros. 2 minutos está o récord, 2 minutos e pouco na chegada máis 2.08, non? E eu por baixando con el, pois, 20, 21 minutos, 22 minutos, pois a diferencia que hai entre uns e outros correndo. Unha cousa, nada, temos que ir despedindo, pero si me gustaría facer, quedan 5 anos por diante, non? Pero si me gustaría que fixerades aquí un alegato por que as carrilanas de Esteiro se merecen levar o premio internacional. ¿No? ¿Qué me contesta eso? Veña, Carlos, primero. Bueno, pues hacer un pueblo tan pequeño como es, aparte de pequeño, es súper bonito, sí. Atraer tanta gente, eso es bastante difícil. Bueno, a velocidad, pues a gente ven, muchísima gente ven ver, tuvimos un campeón de rallies también que viniera a Ares, ¿no? Sí. Viniera a competir, tuvo una avería, pero viniera a competir a correr, ¿eh? Y después no puedo venir más porque...
porque competía él. Bueno, porque non lle cadrou, claro, non lle cadraba. Veña, Rodrigo, ese alegato, por que merece de ter a declaración de turístico internacional? Rápido. É o noso, é dicir, un xoguete, hoxendía, que tiveron nosos antepasados, os avós, bisavós, que sexa unha festa de interés turístico internacional, para que? Para retomar o que era que un pequeno xogo, calquer neno pode telo, calquer neno ou calquer velliño, calquera persoa. As mulleres que fixeron aquí, que baixan todos os anos, o único que imos facer é traballar para que todos os que queirades vir viñades a festa. Ay, esperemos, que... temos que despedir, Evelia, ay, pero agora en privado deixemos sí, que digades vale, o que queirades, a ver se este ano se poden celebrar, sempre que sexa seguro, iremos vos contando. Rodrigo Molinos, Carlos Rama, ambos os dous da directiva das Carrilanas de Esteiro, moitas grazas por acompañarnos esta mañán. Desde logo, noraboa, e ora xa vos amañades entre vos, eses piques de eu aínda corro tixano, xa vos amañades agora entre os tres.